que tenga. Buenos días a todos y a todas. Buenos días, señora conselleira. Yo agradezo o ton constructivo y de consenso que utilizó. Y a mayor, usted quedaba poco tiempo de conselleira, paga los platos rotos de la política del Partido Popular de moitos años atrás. Usted decía que esta es una ley trascendental, histórica, debe de ser que provoca moito desgaste, que usted es la tercera conselleira en una legislatura que debería de liderar este instrumento histórico. Dos conselleiras y un consellero, eso indica a poca importancia que se le da a este instrumento dende o gobierno de la Xunta de Galicia. Yo tengo 41 años, nací en el año 74, y ya estoy muy canso de escuchar palabras semejantes a las que usted ha dicho en este país. Crecimiento sostible, ordenación, crecimiento equilibrado, desenvolvimiento solo de núcleo rural, etc. Y mire, en este país tenemos una hiperinfracción de leyes do solo y en cambio tenemos un desastre y un fracaso en la ordenación del territorio. La ley que venga a sustituir esta, la ley 9/2002, tuvo 10 modificaciones. 10 modificaciones, una por ano hasta que se empezó la redacción de esta. En 12 años o en 13, 10 modificaciones, señora conselleira. Y que usted ven aquí a vender que la ley do solo puede tapar o que no se fixo los años de democracia en este país. ¿Qué política de ordenación do territorio? Por lo tanto, hay que comenzar sinalando en materia de gestión y ordenamiento do solo, por extensión do territorio de este país, son dos legislaturas perdidas. Empeñados ustedes en construir a casa polo tellado, a base de convertir una regulación urbanística en un cadro más permisivo y laxo, sin anteriormente establecer unos límites que deben de ser de naturaleza territorial, ambiental y patrimonial. Deixémonos de palabras baleiras. Falamos de protección do patrimonio. Ustedes saben que los profesionales de la protección do patrimonio tienen que trabajar como en pleno século XIX, consultando las fichas en papel do restauro, ya que ningún gobierno conseguiu digitalizar y se referenciar valores patrimoniales de este país. Tanto como eso, podemos hablar de palabras baleiras do que quieran. Ustedes ni siquiera desenvolveron un instrumento de localizar o noso patrimonio digitalmente. Por lo tanto, a existencia de un aparello legislativo dirigido a regular o régimen urbanístico do solo no puede sustituir a necesaria ordenación do territorio a través de herramientas que apliquen criterios que no sean estrictamente jurídicos, pensados a escala aceitada y que además precisen determinaciones de tipo vinculante y no como que tenemos aquí las directrices de ordenación do territorio. ¿Dónde están las escalas aceitadas para a gestión de urbanismo, señora conselleira? ¿Dónde están las áreas metropolitanas que tengan capacidad para planificar urbanísticamente? Cuando las empresas inmobiliarias, hay muchas décadas que están trabajando a escalas supramunicipales, no seguimos baseando desenvolvimiento urbanístico a escala municipal, que no es una escala aceitada. ¿Dónde están las comarcas como entes administrativos para actuar a esa escala aceitada? ¿Dónde está el trabajo feito para clasificar los solos en función de sus aptitudes a nivel de detalle, fiabilidad suficiente? ¿Dónde están los planes territoriales integrados? ¿Dónde está protección do patrimonio? Una ley do solo no puede solucionar todo esto de un plumazo, ni tapar las enormes carencias producto de un desleixo do Partido Popular, principalmente durante muchos años, ya que fue el partido que más años gobernó. Usted fala de dinamizar o rural con una ley do solo. En los países desenvolvidos, la ley do solo no se utiliza como una herramienta para a economía. La economía do rural dinamízase haciendo una organización administrativa aceitada, comarcalización para trabajar una escala aceitada, dinamízase haciendo planes sectoriales dende abaixo, dinamízase haciendo planes sectoriales de dinamización de la propia economía do rural y después se fai una ley do solo adaptada a ese modelo socioeconómico, ni más ni menos. Señora conselleira, en ordenación del territorio ustedes tienen un suspenso, tengo que decirlo, tenemos un suspenso en este país. Y después decía que fue la ley 9/2002, tuvo 10 modificaciones. Para nos esta es la undécima modificación de la ley anterior, porque no cambia lo sustancial
nada, como si aquí non pasase nada, como si non houvese ocurrido a burbulla inmobiliaria, como si non houvese miles de vivendas baleiras mentras se destrue solo, se ocupa solo e se destrue patrimonio, nin hai despoboamento do rural, nin hai descenso da superficie agraria útil, nin houve, por exemplo, corrupción urbanística. Estamos aínda pagando e pagaremos durante os próximos anos, como saiu onte a noticia de Barreiros, pagaremos a desfeita deste modelo. E vostedes insisten no mismo modelo. E ademais están facendo, vendendo como un paso histórico. Están, unha vez máis, a vender aire, a tratar de vendernos que a base de aprobar leis no DOGA sin máis se pode solucionar o problema. Están vostedes unha vez máis funcionando cos tempos electorais. Vostedes non están a funcionar como un goberno capaz ou que non ten vontade de afrontar os graves problemas estruturais deste país dunha vez por todas. Isto non se soluciona en dous días. Non se soluciona ca publicación do DOGA. Soluciónase con moitas medidas acompasadas e integrais que vostedes renuncian a facer, por exemplo, cas directrices de ordenación do territorio ou con outra organización administrativa. Presentaban vostedes a lei de medidas fiscais administrativas, medidas de apoio aos concellos que se fusionasen ou presentaron a fusión de 11 cesuras. Iso é un pitorreo. Son pitorreo. En vez de afrontar a lei de comarcalización deste país, vostedes din que van a dar máis subvencións aos concellos que se fusionen sin establecer ningún criterio racional, sin contar ca súa opinión. Ben, onde está o análisis do que se fixo mal no anterior modelo? Coa expansión urbana das cidades mentras se descuidaba e se destruía o patrimonio construído. Onde está o análisis sobre o grau acadado de protección do patrimonio? Onde está o análisis a cara onde van as plusvalías xeradas polo urbanismo? No 90% van para a man privada dos promotores. En esta lei ainda se reduce. Onde está o análisis sobre o que permitiu a corrupción urbanística neste país? Que facer, decimos nós, porque xa vai sendo hora tamén de explicitar alternativas a un goberno que nos creemos que está agotado, porque non ten capacidade de mover con forza suficientes problemas que precisan dela. Hai que facer unha reconfiguración territorial do país. Esta ordenación do territorio debe prefigurar unha nova estrutura político-administrativa de Galicia que permita actuar mellor cara a cidadanía e os seus recursos, que formule unha estrutura interna de nación coherente cos objetivos de desenvolvemento equilibrado, a recuperación das comarcas rurais, o freo a conxestión metropolitana, a posta en valor da paisaxe e criterios concretos de xestión ambiental sustentável. Ben, e agora imos co texto en sí. O proxecto de lei que presenta hoxe está inspirado e sigue inspirado no modelo de liberalización e desregulación promovido polo goberno do Partido Popular nos anos 90, cos efectos que xa comentamos e que todos coñecemos, grande cantidade de vivendas baleiras, 300.000 neste país, degradación acelerada dos valores paisaxísticos, ambientais, naturais, culturais, o incremento dos precios da vivenda, o deterioro do patrimonio construído e da identidade das cidades e vilas galegas, o endebedamento masivo das clases medias e baixas deste país, a reducción paulatina da superficie agraria útil, a explosión da burbulla inmobiliaria, e vostedes non cambian, siguen apostando polo mesmo. Nós creemos que o urbanismo debe ser unha función pública, que debe ter outras finalidades de interese xeral. Vostedes seguen a dar facilidades para reclasificar e clasificar solo rústico. O paradoxo deste modelo ineficiente e insostible é a coexistencia de espacios urbanos degradados ou infraurbanizados, pero que coexisten con áreas de expansión urbana en detrimento de terreos agrarios ou con valores naturais ou paisaxísticos. Se vostedes queren priorizar a rehabilitación e regeneración das áreas xa construídas, do patrimonio xa construído e da utilización da vivenda baleira, teñen que restringir as áreas de expansión. En esta lei non o fan, porque dan facilidades para reclasificar, por exemplo, simplemente co criterio, como no artigo 23, que se permitirá reclasificar solo rústico aqueles solos necesarios para completar a súa estrutura urbanística. Con algo tan vago como isto, vostedes se pode supoñer que isto vai ser unha coladeira.
Vostede tamén dá facilidades, ou vostedes dan facilidades para reclasificar terreos rústicos que deberían de quedar excluídos da expansión urbana. Permítese reclasificar o solo rústico de protección ordinaria e o de especial protección. Facilita as modificacións dos plans para cambios de usos e aumento do aproveitamento urbanístico dunha zona ata un 30% sen necesidade de prever máis dotacións públicas e sen participación da comunidade nas plusvalías. Artigo 13. Ata un 30% sen prever dotacións públicas nin participación das plusvalías. Artigo 13. Non establece límites para reclasificacións e recualificacións do solo, aínda que o conxunto das modificacións impliquen un aumento superior ao 20% da edificabilidade total do plan. Barra libre. Superan vostedes os límites establecidos na Lei Estatal do Solo. Vostedes non analizaron o impacto deste proxecto de lei sobre o medio rural, que representa 88% do territorio galego. A regulación dos usos do solo rústico son e das condicións de edificación son homoxenas para todo o territorio, sen ter en conta as diferencias entre os espacios naturais protegidos, as zonas suburbanas, o litoral, a montaña. Non se permite ao plan regular as condicións de uso e edificación en solo rústico. E vostede di que aumenta a autonomía municipal. Si ese 88% queda fora para os concellos, non poderán facer determinacións nin planificación no solo rústico e quedará reducido a unha visión sectorial, que non é todo o contrario dunha visión integral do país. Desaparece, polo tanto, a visión global, integral e horizontal da ordenación territorial e urbanística. Sustitúese pola visión parcial, fragmentada e desintegradora da legislación sectorial. Despois, siguen baseando, como decía antes, todo o planeamento nas figuras dos concellos municipal, que, como é sabido, responden a lógicas estritamente locais, de competencia incluso e con frecuencia non son quen de regular os procesos de urbanización e ocupación do solo dun xeito racional. O control dos usos do solo pola autoridade urbanística autonómica desaparece case completamente. Só se mantenga a necesidade de autorización en dous supostos, e para concesión da licencia municipal se exixe sempre obter a autorización do órgano con competencia sectorial. Redúcese sustancialmente o solo rústico protexido e os usos permitidos en todos os solos rústicos en moitos casos. Ademais, poden resultar incompatibles entre sí. Pódese permitir nun mismo solo a minería, nun solo que teña valores paisaxísticos ou ambientais a conservar. E vostede di que utiliza a lei do solo como unha arma para desenvolvemento do rural. O desenvolvemento rural necesita outras políticas e a lei do solo ten que adaptarse a un modelo socioeconómico. Pero vostedes volven á barra libre e seguramente lles dé incluso resultados a nivel electoral. Pero para nós é moi triste. Para nós é moi triste que nese consenso que vostede pide non estemos dispostos a asumir o risco do interés público, do interés xeral. Vostedes siguen a caza do voto e nos atrapados polos tempos electorais. Mire, vostedes reducen outra vez a parcela mínima edificable dos 5.000 metros cuadrados aos 2.000 metros, no artigo 35. E permítese a reorganización da propiedade en solo rústico para converter as parcelas edificables, no artigo 149, por exemplo. Vostede pode haber un propietario que teña unha parcela de 10.000 e 4 de 500 e poden transformarse en 5 de 2.000. Isto é a ordenación do territorio que vostedes queren para este país. Volver aínda para atrás da lei do 2002. Como xa se dixo aquí, as edificacións anteriores ao 75, a entrada en vigor da nova lei, tamén poderán ser ampliadas, cambiar o uso. Por exemplo, un galpón agrícola ou unha nave de acuicultura con licencia otorgada en 2015 podrán reconverterse en uso residencial con esta lei. En canto aos núcleos rurais, poderase demoler construccións tradicionais, cousa que Calouga estaba prohibido, as parcelacións urbanísticas con fines edificatorios e a construcción de vivendas en serie estarán permitidas agás que se prohíban o plan. Implicará a imposibilidade de desenvolver operacións urbanísticas e imobiliarias sin dotacións públicas e sin participación da comunidade nas plusvalías. Permítese a demolición de edificacións tradicionais ou de valor etnográficos. Redúcense os estándares urbanísticos de calidade, cunha discriminación que non entendemos. Para os concellos de menos de 5.000 habitantes non se exixirán estándares de calidade. Os galegos e galegas que vivan en concellos de menos de 5.000 habitantes non necesitan equipamentos públicos, non necesitan zonas verdes, non necesitan zonas de equipamento educativo, non necesitan vivendas de protección pública, segundo esta lei, e senón desmítame.
Redúcese a autonomía municipal, non me dá moito tempo. E, por último, señora consellera, non me dá tempo a decir todo o que quería decir e que está expresado na nosa enmenda a totalidade. E remato. E a participación cidadán. Mire, era unha oportunidade magnífica para que a participación cidadán deixe de ser aquela que diseñou a lei estatal de 1956. A participación cidadán ten que ser dende o minuto cero, con información previa e dende o minuto da definición do urbanismo. Non pode seguir sendo a das alegacións a partir dun documento inicial. Eso é unha participación que se chama infantilizada da cidadanía. E vostedes siguen en participación pública da cidadanía en 1956. E iso que nos parece, das cousas que nos parecen máis graves deste proxecto da Lei do Solo, ademais de que non afronta de verdade a solución dos problemas estruturais do país, é que vostedes nin siquiera acompañan nos tempos o que a participación cidadán normal en calquera outro tipo de instrumento. Vostede di que os instrumentos de planeamento van a estar na página web. Eso non é participación cidadán. Vostedes, en cambio, cando chegaron no 2009, sí que quitaron da página da Consellería de Medio Ambiente e Infraestructuras todos os contidos das avaliacións ambientais estratégicas que antes sí que se podían ser accesibles e que vostedes chegaron e eliminaron. Evidentemente, parece que non lles conviña moito a transparencia neste caso. Na seguinte intervención intentarei de completar. Moitas grazas.